Os gandeiros de Pontevedra están ao límite. UGT denunciou esta mañá os impagos graves e reiterados que están sufrindo por parte dos primeiros compradores de leite. Dende o sindicato aseguran que moitos destes intermediarios traballan como falsos autónomos e cifran a débeda actual en 4 millóns de euros. Por iso o que piden é que se estableza un aval ou que a empresa que lle venden a leite estes mediadores se faga responsable. Nós vimos demandando desde fai xa moitos anos que estes primeiros compradores, que na maioría dos casos traballan única e exclusivamente para unha empresa, convertir a esas empresas en responsables, chamémoslle subsidiarios, das deudas que generan estes, para nós, falsos autónomos, que simplemente con un teléfono, comprando leite por a mañá e vendendo por a tarde, pois están facendo un flaco favor ao sector. Dende o sector gandeiro denuncian tamén o retraso da Xunta de Galicia no pagamento das axudas europeas vinculadas aos fondos do Programa de Desenvolvemento Rural. Un dos motivos é unha desastrosa gestión e outro motivo é que, baixo esa justificación de exitosa gestión e cierres presupuestarios, o que se faga é cerrar presupuestos antes de finalizar o ano, abrilos moi avanzado o ano, co cual así cadra as contas calquera. Pero o certo é que está poñendo dificultades a moitos rapaces novos que nos están chamando porque ven como inversións que fixeron, inversións moi importantes que fixeron, que certificaron, que justificaron, que pagaron e que se están vendo na obligación nestes momentos de refinanciar créditos con coste importante. O sindicato lamenta tamén o cambio de criterio da Axencia Tributaria a considerar estas subvencións como ordinarias, cando dende UGT aseguran que son de capital, xa que levan implícitas unha inversión. Aqueles casos nos que un chaval declarou 40 ou 50.000 euros en un ano e, por tanto, pagou a Hacienda hasta 15.000 euros en algún caso, temos contabilizado, non impide que o poida recurrir todavía a día de hoxe. E queremos facer mención a este tema porque queremos trasladar que aqueles casos do ano 2014 que ocurrira esta, que non foran recurridos, todavía teñen de plazo hasta o 30 de xuño para poder recurrir esa imputación tributaria que se lle dou no seu momento. Os responsables de gandería piden á Xunta de Galicia que tome as medidas oportunas para solucionar este problema que afecta a milleiros de gandeiros na nosa comunidade.